Que a centola e o marisco rei é algo que moi poucos se atreven a cuestionar, mais aínda se estamos no Concello do Grove. Dende hai 19 anos, a vila rendelle a súa merecida homenaxe a través das xornadas de exaltación da centola, organizadas pola Asociación Emgroves. Veñen a ser o resultado da colaboración dos dous grandes sectores económicos que temos no Grove, o mundo do mar, a cofradía, que aquí vexo representada, os nosos mariñeiros, as nosas mariscadoras e o mundo da hostelería, a nosa restauración, que, unidos polo centolo, produto estrela que nos identifica, son o expoñente do que é o Grove. O Grove somos mar e turismo e, polo tanto, traballar en estas xornadas nos permite seguir avanzando na promoción dunha vila como Grove. A iniciativa colle o relevo da Festa do Marisco en pouco máis dunha semana na Ponte de Decembro afrontará a súa fase máis importante. As iniciativas que se levan postas aquí no Grove en marcha, co marisco a comezo do outono, agora ca centola ás portas do inverno, bueno, pois permiten alongar o que é a campaña do marisco, acadar unha situación turística e económica tamén sostida e sostible e ao mesmo tempo o cal é moi beneficiosa para a economía local, pero tamén para a economía da comarca. Mentres van quecendo motores como co show cooking que se celebrou no Obradoiro da Hostalería da Lanzada, da man duns compañeiros de excepción, os albariños da denominación de orixe Rías Baixas. O albariño, pois que vai a colaborar neste maridaxe, o albariño, pois que é un elemento, un embaixador non só das Rías Baixas, senón tamén de Galicia, pois que fará, sin dúbida, que será o mellor caldo co que podemos degustar os nosos mariscos. O cociñeiro grovense Miguel Parada do restaurante La Posada foi o encargado de dirixir o show cooking. Preparou varios pratos en colaboración co alumnado do Obradoiro coa centola como protagonista. Todo maridado cos viños de Rías Baixas nunha cata guiada polo sumiller Nacho Costolla. Esta cata maridaje consiste en 6 platos de centollo, que cada plato va a ir marinado con su vino, que lo describirá luego los cocineros y Nacho Costolla. As xornadas continuarán ata o vindeiro 12 de decembro. Son 7 hotéis e 8 restaurantes os que participan da iniciativa.